No 40 aniversario da súa fundación, o Club de Remo Puebla fará historia organizando os campeonatos de bateis a nivel provincial, autonómico e nacional. É a primeira vez que se celebra eh, os tres campeonatos na mesma poboación. Vale? Entón, eh, tres semanas seguidas, eh, nun, nunca sucedía normalmente, eh, alternábamos eh, algún campo, campo do norte e campo do sur, pero eh, Este é o primeira vez que hai un provincial, un galego e un campeonato de España nas mesmas augas. Vale? É a primeira vez que o campeonato de España se desenvolve nunha localidade do Barbanza. Reunirá durante a fin de semana do 27 e do 28 de abril a máis de 500 deportistas de 35 clubs dende as categorías inferiores ata absoluta. Traemos unos 500 participantes e todos os acompañantes. Habiendo categorías inferiores, pues vienen... Pues las familias, vienen los padres, los tíos, los abuelos. Al final el impacto que tiene en la, no solo en la población, sino en toda la comarca es muy, es muy importante. Las federaciones galega española de Remo agarran que a cita deportiva se echa un éxito tras comprobar a gran capacidad de organizadora de club no campeonato provincial de esta pasada fin de semana. Eh, queremos agradecer al paso adelante que dio el Club Remo Puebla queriendo celebrar el campeonato de España aquí en, en, su, en su casa, dado que entendemos que es un esfuerzo... grande e, sobre todo esforzo humano para poder tener todo preparado. O club conta co apoio do Concello da Pobra e da Xunta de Galicia que pretende acadar o mellor resultado nunha cita deportiva que cada xa a súa 81 edición. Non é un tema menor, 81 ediciones de Campeonato de España. Estamos hablando de un deporte que é algo máis que deporte, que además é tradición, lo decía eh, Emilio o lo decía Loy, está en el ADN de, de esta identidad popular de la cultura es decir de, de estos pueblos es decir a través del remo eh, pues es parte de nuestra de nuestra historia